Consolidar é avanzar. Consolida máis é un programa para acompañar, coidar e fortalecer o tecido cooperativo galego. Durante un ano acompañamos a máis de 40 cooperativas en procesos clave para o seu crecemento. Espazo Coop axudounos a formar as novas socias. Pasamos de ser 2 a 4 en 2 anos. O programa fixo que a incorporación das novas socias fose segura, viable e estable para o crecemento da nosa cooperativa. Serviunos para repensar o noso modelo de negocio e incrementar así servizos e actividades. En Espazo Coop aprendemos a empregar ferramentas de xestión, a analizar e planificarnos con obxectivos, a obter financiamento a través da banca ética e tamén axudáronnos a crecer e enriquecernos como cooperativa. Consolidar tamén é tecer rede. Compartimos ferramentas, metodoloxías e boas prácticas. O acompañamento ás cooperativas socias de Espazo Coop con programas como Consolida Máis axuda a que se sintan parte dunha rede de apoio na súa mellora continua. A través de Consolida Máis, Espazo Coop apoia as súas cooperativas socias cun acompañamento personalizado, formación e accións de intercooperación na procura da súa supervivencia e crecemento a medio e longo prazo e a mellora das súas capacidades de xestión empresarial. Nós empezamos aí 1 ano e medio como cooperativa xuvenil e este ano cambiamos a cooperativa ordinaria a través do programa Consolida Máis coa axuda de Espazo Coop. Deronnos pautas para mellorar a xestión da cooperativa e acceder a algunhas axudas, ademais de formarnos, sentimos que somos parte dun cambio social. Podemos actualizar a área societaria, renovando os cargos e os órganos de goberno da cooperativa e a maiores acompañáronos na captación de axudas para invertir en nova maquinaria necesaria para estar a última nos servizos que prestamos. Se formas parte dunha cooperativa que quere medrar, mellorar e conectar, Consolida Máis é para ti.